existe fundamentalmente para manter o proceso de formación e de innovación de todos os persoal da Universidade da Coruña, tanto profesorado como tamén de estudantado, hacia, digamos, as competencias necesarias en este momento para facer unha docencia de calidade. Eso ten que ver coa incorporación da digitalización ás actividades docentes do profesorado, a incorporación de procedementos audiovisuais para a realización de contidos de formación online, porque creemos que o futuro do CUFIE é ser un axente activo no proceso de transformación dentro da universidade para ter unha oferta cada vez maior de credenciales, de microcredenciales, de especialización, digamos, pequenas especializacións no tempo, pero con unha forte intensidade de especialización para o proceso de formación ao longo da vida. Creo que as universidades en este momento teñen que transformarse non só para dar formación no período universitario, sino que ao longo da vida a xente vai necesitar estes procesos de reciclase, de especialización, de adaptación da súa posto de traballo e, por tanto, o CUFIE ten que ser un factor fundamental de acompañamento ao profesorado para elaborar todos esos contidos. A ambición para min do CUFIE é intentar crear ese equipo de traballo, ese equipo de apoio, de desenvolvemento, de formación, para acompañar ao profesorado en ese proceso de creación desos novos contidos, desos novos sistemas de formación. Eso pasa fundamentalmente por formación na innovación, formación digamos, no proceso de pedagóxico e didáctico de profesorado que non sexa especialista da pedagogía e da didáctica, e tamén no acompañamento da creación desos novos materiales con esas novas metodoloxías e tecnoloxías. Fundamentalmente a incorporación da formación online ou a formación semipresencial, que vai a ser un elemento fundamental do desenvolvemento da actividade, e o CUFIE ten que ser o cerne que axude a todo ese desenvolvemento. Para eso necesita unha estructura de técnicos, de profesionais, dedicados fundamentalmente a eso, dedicados fundamentalmente a acompañamento de ese profesorado, e non pode olvidar a súa faceta de formación e de innovación para ese profesorado. A comunidade universitaria da Universidade da Coruña valora enormemente a actividade do CUFIE, non? Nas distintas actividades que desenvolve, porque estamos centrándonos na formación do profesorado do estudantado e na formación da teleformación ou de apoio, pero tamén ten apoio á diversidade, tamén ten outro tipo de funcións que tamén desempeña o CUFIE, non? Creo que é altamente valorado e, sobre todo, creo que unha das razóns que diferenciou a Universidade da Coruña durante a pandemia de outras universidades foi que o profesorado en ese momento que nos transformamos todos digamos, en unha universidade non presencial, tuvo un apoio, un acompañamento continuo e continuado. Ese acompañamento foi o CUFIE, foi o persoal do CUFIE que a través de vídeos, de tutoriales, de pequenas digamos, guías para elaborar, estuvo non só acompañando, sino adiantándose a, digamos, as necesidades do profesorado. Eu sempre poño como exemplo que no momento que se plantexou, digamos, a necesidade de facer unha evaluación telemática, un mes antes o CUFIE xa puxo en riba da mesa metodoloxías, sistemas, formacións, tutoriales, videotutoriales, e, por lo tanto, ese acompañamento que sentiu o profesorado e o estudantado da Universidade da Coruña fixo que se deran conta da valía de un centro como o CUFIE, a valía do persoal que estaba aí no CUFIE. Eu sempre digo, nos acompañaba a voz de quen poñía a voz aos tutoriales, era unha voz que na situación tan complicada era unha voz de acompañamento, de axuda, de apoio, que sempre foi moi valorada. Ben, eu sento unha debilidade por o equipo humano do CUFIE, non? Desde o principio, desde Sonia, desde Ana, desde o director que está actualmente, pero tamén os directores anteriores, e a xente que os incorporachedes agora e que sodes realmente o que fai diferencial o CUFIE do resto, non? O equipo humano que estades aí, o ben que os integrades uns con outros, a forma de colaboración,
Eu sempre digo que a CUFI hai que decirlle que o que ten que facer, despois a vos os organizades para facelo e repartir o traballo entre vos. Creo que eso é o mellor, ¿no? Que se nota, digamos, a boa relación, e eso se nota no resultado do traballo. Por lo tanto, para min, cando era vicerrector xa era responsable do CUFIE, pero agora que sou rector tamén estou moi orgulloso non tanto que sí, do CUFIE, senón do capital humán que ten, da xente que está aí traballando e da forma en que esa xente traballa e como se integran os distintos técnicos das distintas áreas e co personal administrativo que tamén está ali, que sin embargo forma parte dun máis do CUFIE. Por tanto, para mí é un exemplo de como debe de funcionar unha unidade dentro da universidade.